Hai un dereito de acceso á cultura, que está na Constitución, no artigo 44, de que toda a ciudadanía ten dereito a acceder á cultura, e despois hai un dereito a participar, a facer cultura. En eso somos auténtica potencia. Porque entendemos que hai un modelo, ese modelo autonómico implantado xa desde comezos dos anos 80, que está dando sinais, claro, de esgotamento, de inutilidade, non conseguir crear que houvese un sector cultural forte, un sector cultural profesionalizado, un sector cultural onde houvese eses públicos crecentes e eses públicos consolidados. En xeral, a situación da cultura institucional e dos profesionais da acción cultural pública é un reflexo do valor da percepción sociopolítica da cultura. Estamos onde estamos por eso. A Xunta dedica o 0,65% do seu orzamento á cultura, o 0,65%. Casi 40 anos transcurridos de democracia municipal, a acción cultural dos gobernos locais segue a ser a gasa de dispor de biblioteca pública, nada normativizada e si deixa a discreción de cada político. Pero non ocorre así nos ámbitos da sanidade, do medio ambiente, do urbanismo, e iso trae unhas consecuencias. É a marca España, que a franquicia galega. Neste sentido, eu botaba de menos, hai 10 anos, e sigo botando de menos hoxe, a capacidade de que os propios sectores culturais emitamos opinión pública a respecto do ámbito do que traballamos, do que facemos parte, que é o das políticas culturais, non? E tamén botou en falta, claro, que se nos teña en conta, a hora de definir as políticas culturais que cada administración ou que cada xente quere levar adiante. Non importa que cultura queren facer, o que queremos saber cal é o seu modelo para poder, ver que cousas poderíamos cambiar, onde ou axudar a impulsar, se algunha nos interesa. Desde logo estábamos equivocados, agora o sabemos, ese é o modelo. O modelo é xusto a ausencia de modelo. E desde logo tamén trouxo unha perversión, digamos, da cultura que se entendeu non como dereito, non como ferramenta de transformación social, de mellora da sociedade da que facemos parte, sino todo o contrario, sino cultura como espectáculo, non? A imensa maioría dos desafíos do século XXI teñen unha base cultural, e aí é onde temos nós, os traballadores e os pensadores e os que procuramos facer cultura, a mellor argumentación para facernos valer.